Ía un home coa cruz, seguía outro co pendón, e despois o estandarte, santos, o cura, vellas que rezaban, rapaces, que sei eu, como a todos os anos. Tocaban os gaiteiros unha marcha, a mesma de sempre. Cada tanto, un home rimaba o chisqueiro a un foguete de 3 estalos. Os rapaces corrían tras da canavela e cando a pillaban sentíanse triunfadores, como se tivesen atopado un tesouro. Querían o fío para facer cometas. O sacristán repinicaba baixiñas con paz, baixiño para que a xente atendese a procesión, para que as vellas rezadoras puidesen pasar as doas do rosario e escoitarse unhas ás outras, facendo o labor xuntas como se fai a sega ou a mallo. Eu rodeaba por ir tamén a procura de foguetes, pero nunca me deixaba. O padriño veña de contarme a historia daquel rapaz que perdeu as mans por coller unha granada sin estalar, e a miña nai arretegábame contra sí. Reza e mira para os santos, dicíame. Son o único na parroquia que vou en todo paso da xente grande. Queren que chega home antes de tempo. E eu teño moitas ganas de medrar, pero coa gana non abonda. Teñen que pasar anos. Mentres non podo divertirme cos compañeiros. Os santos arrodeábanse sobre das santas, por riba das cabezas da xente. A Virxen do Carmen ten un arco moi lucido, que lle regalou un mosteiro dende Cuba. O xudío tiña dito que o indiano faría mellor dando eses cartos aos pobres da parroquia, ou mercando libros para a escola. Pero o xudío ninguén lle dá credo. E cando diga é como se fixese o mesmo demo. Os santos paseaban na procesión. San Antonio, co seu meniño no colo. San Roque, co seu campo que recho. O San Ramón, que dis que non naceu, ou chegou ao mundo cando morrera a nai, ou algo así. Miña tía non soubo ou non quiso dicirme a historia polo dereito. Despois de dar unha volta inteira ao adro, saí toda estangurrida polo cancelo e seguiu pola aldea adiante. Os gaiteiros teimaban coa mesma marcha e o sancristán, penzo sobre dos bateis, seguía repinicando baixiño. Neso, a unha das 4 mozas que levaban o San Antonio non sei que lle pasou e miña nai achegóuselle. Eu lisquei, fuxín da procesión. O home da pólvora puxolle lume a un foguete. Cando estalou, mirei para arriba e logo boteime a correr. Montes pintaba como un cabalo novo, tripando sebes, regueiros e hortas. Sin saber como, funda a eira do xudío. Xa non me lembraba do foguete que viña perseguindo. Renseu un aramio e de seguida apareceu un can vermello e fero. Recuei para que non me atenazasen e foi cando me bateron os ollos co dono da casa.